Xa estamos aquí de volta, pero mañá vamos a estar, como a todos vostedes, aí cenando nas súas casas cas familias. Que cousa máis bonita, verdad? Si, é bonito. Mañá é unha data moi bonita, non sei que señas un langostino. Se és un langostino, ou se xa estás no congelador, que estás vendo moito movimiento pola casa. Vale, isto de hacer de Nadal, hai xente que di que é complicado, sentarse xuntos, todo o mundo aí, que a mellor hai xente que non vese todo o ano, hai xente, psicólogas, que din que o importante, nestes casos, é buscar o benestar común, sabes? Non mirar por ti, mirar polos demás que están na casa, que foi o que fixo meu pai cando eu me quixen poñer un piercing, que foi mirar pola convivencia da xente da casa. De tal maneira que eu dixen a meu pai, papá, quería poñer un piercing nunha orella. E dixome el, e por que non nos levamos ben? Empezamos outra vez, veña, empezamos. Con todos vostedes, Roberto Vilar. Son cousas de directo. Este programa se fora grabado, pues ahora parábase, poñese o micrófono, pero aquí hai que tirar para diante. Hai que darlle. Dicíamos eu que mañá, a cea de Noiteboa de mañá, é unha cea para estar todos xuntos e buscar a convivencia de toda a familia, de todos os miembros da familia. O que fixo meu pai cando lle dixen, papá, quero poñer un piercing. El díxome, e digo eu, por que non intentamos levarnos ben todos que vivimos nesta casa e evitar andar a hostias uns con outros? Meterme en piercing? No, basta, non pasa nada. A ver se mañá non sobra tanta comida como sobra normalmente, a ver se é verdad. Por outra parte, claro, a xente que cociña, que sempre son os mismos, casi sempre as mismas, todos os anos, claro, sempre dice, este ano vou cociñar pouco, pero claro, a abuela sempre está dicindo que é o último Nadal, e tamén, se é o último, se vai con fame para a cama, tamén me dá rabia, pois bueno, vamos de meter. Outra cousa. Deixame un micro por aí, Mon. Outra cousa importante. Mon, ven aquí. Mañá, tú onde cenas mañá? Na casa? No, mañá ceno na casa da namorada. De teus ojos. Sí, é que licua. E a que hora hai que chegar a cenar? Eu procuro chegar tarde. O máis tarde que se poda. Pero iso é verdade, non hai un horario para chegar. A que hora hai que chegar mañá? Porque hai xente que vai tomar os viños antes, vai tomar o vermú e chega ás 10 da noite, tamén non hai. E hai xente que vai comer cada un á súa casa. Eso me dixeron de vos. Ti eres? Juan Yara. e Yara. Contame eso, Juan. É que levamos pouco tempo. Pouco tempo canto é? 2 anos. É moito. Por eso 2 anos, parece pouco 2 anos. A ver. Depende pa qué. Na formación dun glacial é pouco. Pero 2 anos. 2 anos. Entón, que pasa? Tú ainda non te atreves a ir á casa dela? Teño un pouco de medo. Ter medo, non? Sí. Vale. Pero xa conoce a túa familia, Sí, non? perfectamente, sí, o adoran. E el... Non, se non lles gusta, non lles gusta, Claro. E el, cando vaya, se vai algún día, claro, onde se sentaría? Ao lado de quen? Do meu irmán, porque é pouco falador e debo comer. E lonxe de teu pai ou tua mãe, a mellor... Sí, lonxe do meu pai. Lonxe de teu Sí, pai, non? sí. Vale. Porque tú, se foras, vale, non vas ir mañá, non? É que... No, esperalle un par de anos máis, esperalle un par de anos máis, que non... Un día cedo. Non pasa nada, igual. Que levarías algo se foras mañá? Bueno, se me invitan eles xa non teño que levar nada, ¿no? Sí, señor, eh? Claro. A ver. Está moi ben pensado, eh? Claro, se xa me invitan, claro.
Está ben pensado. Se me invitan é porque non queren que leve nada. Obviamente. Claro. Entón, tú vas comer na túa casa con teus pais? Na casa da miña tía, que se come moi ben. Ah, tú vas a onde se coma ben. Claro, Vale, a mí vale. donde me invite, donde se coma Vale. ben. Pero depois a noite vas volver, xa non. Sí, a ver, eu espero que veña aínda que sexa a xogar as cartas. Despois da comida. Para xogar as cartas non sei, pero ir habrá que ir. Ah, pillí. Esa bicha, Bueno. Cada un que faga como queira, divertirse, pasalo ben.